O Concello do Carballiño comezou a tempada estival turística con pleno rendemento na Oficina Municipal de Turismo, que estará aberta de martes a domingo en horario de 11 da mañá a 2 da tarde e de 5 da tarde a 8 da noite. Os xoves ofertan unha visita guiada ao Templo da Veracruz en horario de 10:15 a 11 da mañá, previa reserva gratuita na propia Oficina de Turismo. É unha desgracia que Galicia é Galicia, non? Entonces, bueno, pero isto tende a mellorar. É verdad que estamos tendo moitas visitas turísticas. A Oficina de Turismo da Alameda pois está recibindo xente de todas partes, de Benidorm, de Alicante, de Málaga, de Córdoba, de todas partes de España, de Madrid, principalmente madrileños. Vanse encantados do Carballiño, faiselle o máximo que se pode. Sabedes que temos un 2 días o xoves reservado para facer unha visita a Veracruz, e logo pois balneario, paseo do Arenteiro, parque municipal, todos encantados. A Veracruz xa non é un templo, a Veracruz xa é unha catedral para eles. O Museo Etnográfico do Arenteiro tamén permanecerá aberto de mércores a luns en horario de 11 da mañá a 8 da tarde. Debido ás actuacións contempladas no Plan de Sostenibilidade Turística, os bungalós permanecerán pechados este verán. O camping na parte das autocaravanas e todo eso, pero como ben sabedes, as Pallozas estamos en tramitación de empezar xa obras, entón pois por eso decidimos non abrila, non? Con eses fondos europeos, co PSTD, donde, bueno, pois vai a proceder a condicionalas da mellor maneira posible para, bueno, pois en seguintes continuar con avances. Cales serían un pouco as actuacións que se van a levar a cabo nesa zona ou no parque etnográfico, non sei que te... Sí, prácticamente medioambientales, non? Incluso, pois, que as Pallozas, pois, facerlles unha cuberta, que a iluminación e todo sexa ambiental, bueno, poñer xa en funcionamento, xa definitivamente, pois, ese Museo do Papel, que vai ser un referente tamén importante para unha zona que, bueno, pois vai ser tamén unha referencia turística, que como ben sabedes, o que é as Pallozas, o Museo Etnográfico, o Muiño e todo eso, pois permanece aberto desde as 10 da mañá ás 8 da tarde. Están vendo moitas visitas tamén. A programación cultural tamén acompañará a chegada de máis visitantes co entroido de verán e música. A vindeira semana está prevista a presentación da programación da Festa do Pulpo, que tamén atraerá a un gran número de turistas. Sí, eu creo que este fin de semana, este sábado, co tema do Carnaval de verán, tamén vai haber moita asistencia, bueno, pois animar os veciños e as veciñas do Carballiño, pois tamén que den un toquecito ao Carnaval, porque a xente que ven de fora vai salir encantada, non? Bueno, pois entonces demos nós mesmos, por exemplo, non só miremos, porque, bueno, tamén está ben observar e ver, pero participar, a colaboración é moi importante. E despois, xa como ben sabes, para rematar, temos unha orquesta aquí, que tamén vai ser un atractivo para que a xente toda pois disfrute co baile, co desfile das comparsas, como ben falamos ayer, pois con esa gran afluencia. A acción da Festa do Pulpo precisamente estamos a deixar porque queremos presentar seguramente para a semana que ven xa o que é o cartel e a programación. A programación está cerrada, pero prefiero pois unha presentación oficial que fagamos sexa aí donde vexamos a todo.